Bueno, en primeiro lugar, felicitarte polo éxito que está acadando a chave de Bascuas. Para proceder coa entrevista, a primeira pregunta que che queríamos facer era que como che xurdiu a idea de realizar esta curta, por que decides facela sobre isto? Bueno, pues o proxecto realmente, este é o meu proxecto final de grau, todo comeza como, bueno, un traballo de clase, tiña que facer un proxecto, tiña varias opcións para facer diferentes proxectos para facer ese TFG. Entonces un día, falando coa alcaldesa de Guitiriz, con Regina, pois díxome que existía unha lenda, que se chamaba, bueno, que era unha chave, que estaba en Bascuas, e díxome fala con Alfonso, que te explicará un pouco máis sobre esa chave. Entón fomos falar con Alfonso, e bueno, xa me enamorou con esa lenda, fomos falar con veciños de Bascuas, contaron un pouco máis, e bueno, xa finalmente decidín embarcar o proxecto nesa dirección. Tamén no pobo había gran expectación para ver a curta e cando a presentache no balneario sabemos que se encheu o aforo con 300 persoas e as entradas esgotáronse en horas. Como sintes ti ese agarimo dos veciños hacia ti e hacia o teu proxecto? Realmente chamou a atención, é verdad que me emociona que nun proxecto como este que este involucrado directamente un pobo. Entón tamén creo que unha das cousas que fai especial a chave de Bascuas é iso, que está metido un pobo inteiro neste proxecto. Tamén xogou a favor aquí os medios de comunicación, a prensa, a tele, a radio, xa unha cobertura bastante moi boa do proxecto, foi ben acollido, entón eu tamén creo que eso influe a veces tamén na expectación. Xa en canto aos actores, vemos que traballas con actores como Fernando Morán, Xosé Barato ou a actriz Carmen Conde. Foi algo que foi xurdindo ou xa tiñas claro cando te decantache por facer esta lenda que eles serían os elegidos? Xa o tiña máis ou menos claro. No caso dos actores profesionais, de Fernando Morán, Carmen Conde e Xosé Barato, no caso de Xosé Barato era un actor guitiricense, entonces parecía interesante que estuvera un actor guitiricense, además vio no papel de cura. A Fernando Morán xa tiña claro que quería que fose o avó. E despois non tiña tan claro que non coñecía personalmente a Carmen Conde, pero falaronme dela, e bueno, cando quedei un día con ela para tomar un café, e bueno, falando con ela xa dixen, ela ten que ser a nai de Marcelo. No caso dos nenos, fixos un casting aquí en Guitiriz, e bueno, no caso de Abel e Teresa, que son os dous protagonistas, tamén cando foron ao casting, xa prácticamente os vía no papel, igual que todo o resto de xente que eu buscaba uns nenos como un pouco especiais, encaixándoos no papel. Eu necesitaba un neno que fora como un pouco, non tímido, pero sí que dera esa imaxe en cámara, e no caso da nena un pouco, bueno, como espabilada, que sí que había varias opcións, pero bueno. Outra cousa que nos sorprende é que foron moitos os que colaboraron contigo aquí no Concello, Balneario, Sermonos, o mismo Concello, os veciños, bueno, tamén a Fundación TIC na que ti te formache, pero tamén nos chama moito a atención que colaboran contigo grandes marcas como son Coca-Cola, Pan Bimbo, Gadis. Como consegues ti esa colaboración? Bueno, eso sí que foi bastante difícil. Foron durante meses moito traballo. Entonces, sí que creo importante cando te embarcas nun proxecto, non só audiovisual, senón en calquer proxecto, cando buscas financiación, é moi importante conseguir, por lo menos, que te avale, aínda que sexa con pouca cantidade, empresas grandes, porque iso vai te axudar a conseguir máis axuda das empresas máis medianas, pequenas. Entonces, eu presentei o proxecto, a Cádiz interesouse, despois foi Coca-Cola, Carreiroá, e a partir de aí fui conseguindo o resto de colaboradores. Pero sí que é verdad que a veces non é importante que che den económicamente, senón que a veces nunha curta, neste caso na curta, tiñamos outras necesidades. Por exemplo, o departamento de vestiario necesitaba desde fío, telas, bueno, diferentes cosas que poden necesitar os departamentos. Entonces, a veces as empresas era mediante produto, outros era mediante económicamente, outros era mediante produto, pero bueno, finalmente iso traducíase en diñeiro. Entonces, neste caso, hai un montón de empresas grandes porque eu, cando con os diferentes departamentos, fixo un listado de necesidades, departamento de arte, departamento de vestiario, departamento de comunicación, e a partir de aí, deses listados, iba contratando con empresas.
Bueno, xa o presentaxe aquí o teu traballo no Pobo, ademais xa sabemos que estiverche cos máis pequenos no Lago Estella, agora ves nos a dar a coñecer aquí. Vas a dar a coñecer este traballo ou tes pensado fora do entorno vitiricense? Tamén, bueno, a partir de aquí agora empeza toda a difusión da curta. É un traballo de clase, eu sempre o digo desde o primeiro momento, é un proxecto que empeza con un TFG. Obviamente hai proxectos técnicamente perfectos, aquí tamén temos os fallos, pero tamén creo que o que fai especial, xunto, bueno, coa pregunta que me facías antes tamén, é que é un proxecto na que se deu oportunidade a estudantes que estamos empezando no mundo audiovisual. Entonces, creo que todos aprendimos, todas as persoas que colaboraron, que prácticamente era o 80% que eran estudantes, colaboraron no proxecto. Entón, ten os seus fallos, pero bueno, a idea é difundilo por festivais, tamén por colexios, institutos, e pois tamén nos parece interesante centros galegos. Hai moito inmigrante galego fora, América, Suiza, Londres. A finales de mes conseguimos unha colaboración tamén coa Fundación TIC, a Diputación de Lugo e o Concello, entón fixéronse copias da curta, entón enviarémola a colexios, a institutos e tamén a centros galegos do mundo. Moi ben, pois agora a miña compañeira Andrea vai a facer preguntas máis acerca do teu contacto co mundo audiovisual. Vale. Por que decides adentrarte no mundo audiovisual? Bueno, realmente eu sempre tuve claro que me gustaba o mundo audiovisual, xa que no instituto sempre estaba metido en actividades e sobre todo as orientadas ao mundo audiovisual, facer vídeos, facer fotos. Entonces eu facía os meus propios shows na casa, porque, bueno, como ben sabedes, tamén estuve de recanteiro, pois eu desde pequeniño, pois na casa eu xa montaba os meus vídeos, facía, bueno, uns espectáculos con fume, con luces, entonces directamente eu xa tiña claro desde moi pequeno. Como é a experiencia que te leva esta Fundación TIC? Moi boa, é unha escola que recomendo a todo o mundo, porque ademais é unha escola que nos dá a oportunidade, máis que formarnos, é dicir, nos dá a oportunidade a participar en proxectos. Neste caso, no proxecto da Chave de Básculas, houve moitos estudantes da Fundación TIC que estuveron facendo prácticas na curta. Entón, creo que é unha escola que nos dá oportunidades a adentrarnos no mundo laboral moi importante a día de hoxe. Como resumirías o teu paso polo instituto? Pois, eu teño moi bons recordos. Precisamente non era dos mellores estudantes, poden dicir os profesores de aquí, pero lembro con moi bons recordos. É un instituto, ademais, no que se fai moitísimas actividades. Moitos alumnos dirán, bueno, que coñazo que xa está facendo actividades. Pois non, esas actividades son nas que realmente aprendes. A mí serviron un montón para estudar o que estou estudando agora, para estar traballando. E creo que é un instituto que dá exemplo a moitos institutos de Galicia. É todo un logro chegar onde estás, dar o salto á televisión, traballar en Non-Stop People en Mediaset, é algo que para nós é moi sorprendente. Como consegues chegar a tal? Na Fundación TIC, como dixen antes, é unha escola que che permite facer un montón de actividades, de cursos. A partir de aí eu sempre me apuntaba a todo tipo de cursos. Sobre todo neses cursos eran onde coñecías a xente do audiovisual, a xente que se dedica ao mesmo que ti, que ten os mesmos gustos, é dicir, que conectábamos. Estudei comunicación, a partir da Fundación TIC estudei comunicación audiovisual e, como dixen antes, tiña deseo de ir a Madrid. O que fixen durante 6 meses, pois foi, entre comillas, dar o coñazo. Durante 6 meses chamar todas as semanas ás produtoras, buscar por LinkedIn, Facebook, redes sociais, correos a diferentes directivos, intentar ser un pouco diferentes, enviando o currículum, cousas que tiña feito, e a partir de aí conseguí entrar en Mediaset, facer prácticas. Estuve en 3 meses, finalmente foron 6, e incluso me ampliaron hasta os 9 meses, que é o máximo que deixa Mediaset. E a partir de aí, gracias aos meus xefes, entrei en Non-Stop People, onde actualmente estou traballando. Por último, cales son os teus plans de futuro? De momento non teño plans de futuro. Todo vai surxindo. Haberá novos proxectos, son unha persona máis que me animo a todo tipo de actividades. E creo que agora seguir traballando en Madrid, espero que por unha longa tempada e, por suposto, embarcarme en novos proxectos. E xa, para
pechar a entrevista, que consello lle darías a un alumno da nosa idade que queira adentrarse no mundo da televisión? Pois, bueno, recomendaríalle, se ten claro que quer ir nesa dirección, pois, primeiro de todo, saber que campo que máis lle gustas. Eu sempre recomendo antes ir a través de ciclo superior, que eu, ademais, sempre te forman un pouco máis na parte práctica, despois fazer a carreira, porque obviamente unha carreira sempre é carreira. E sobre todo o que dixen antes, apuntarse a todo tipo de cursos, facer actividades, estar constantemente traballando. Alfonso sempre di unha frase que a mí sempre me quedou grabado: soñamos de noite e soñamos de día. E creo que se realmente perseguimos seguimos polos soños que temos de día, é posible conseguirlos. Pois moitas gracias. Gracias a vos.